Veña, señoras e señores, son as 7 menos 10 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides, é o que tedes que facer, sí, porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan, como sempre, atención, dúas persoas que son realmente dúas persoas que son realmente espectaculares. Recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Begoña Vázquez. Veña, vamos alá. E aquí están, Xulio, Begoña, Xulio, Begoña, que tal, como estás? Moi ben. Sí. Sí, sí, maravillosamente ben. Sí. Sempre. Pero é certo o que se rumorea de que che dixeron que tiñas que controlar a tua agresividade para conmigo? No, nada que ver con ese tema. No. Que che dixeron que tiñas que ser un pouco máis calmada? No. Conmigo, No. Non co resto do mundo. Dixéronme que é o contrario. Ao contrario. Que se tiña que dar máis caña. Sí. Dar máis caña, sí. Sí. Bueno, vale, pois falle caso a quen cho dixo. Vale. Xulio Mato, como estás? Moi ben. Sí. Genial tamén, como Begoña. Ao mesmo nivel estou. Sodes supersticiosos? No. Nada. Eso. Begoña, eu sei que un pouquiño sí. Trapalladas. Un pouquiño sí que és. Sí, que son, sí. Pois sabes que día é hoxe? Hoxe é martes e 13, verdad? Xa non me acordaba, pero sí que é verdad. Sí. Cheira que se che vai queimar todo. No, a mí o que me dá rollo é a Santa Compaña e rollos así. Pero eso non é superstición, eso é Bueno, medo. pero eu criei-me nun pueblo e tiña medo. Sí, pola noite. E sigo tendo medo. Eu tiña moito medo, Que vou por a calle e levo algo así por as maus, Dicen que así que non che colle. Temos... Que iso? Que se vas por a calle e levas algo nas maus, eu sempre levo unha chaqueta aunque teña frío. Estás de broma? Non, é certo, jolín. Ostra. Eu fago eso. Claro, porque además na trepa de noite en inverno... Pois sí. Cuidado, A chaqueta mellor leva a posta. A chaqueta sí que le va na mão. Non, pois eso acabe, por si acaso. Temos que dar un acuse de recibo, temos que falar da xente que nos ve, que nos mire dende todos os lados, porque, atención, Leopoldo está nos vendo seguramente agora mesmo, onte sei que nos estaba vendo, dende Pilsen na República Checa, Atención, Cuidado. Ali se fai a cerveza. Ali fai a Onde se cerveza. fai a cerveza, bueno, si, onde ven a Pilsen, exactamente. Sí. Pois, un saúdo, un aperto, un bicazo enorme para Leopoldo de Pilsen na República Checa. Imos cociñar, a ver que nos trae Isabel de Trazo. Son Isabel, son de Trazo e gustame facer empanadas. Normalmente fago a de jamón e de queixo. Gostaríame aprender a facer a empanada de liscos con chorizo, que debe ser fácil. Se me podedes enseñar, Julia Begoña. Saludo aos meus fillos, ao meu home e a toda a familia e veciños e... Aí estamos, Isabel de Trazo, damos un aplauso forte que está con nós coxe na Voltas co Prato e traenos unha cousa, espectacular. A min particularmente flipame, así que Begoña, como vas facer ti para... Pois... bola de lisco da Montrisco. Voulle facer unha bola de liscos. Tradicional. Tradicional. Destas de país, destas de... Endoloxía, Sí. total. País. Tradición. Destas do centro de Lugo, en plan... Sí. Do sitio máis remoto de Lugo onde se fai a bola Vámonos de lisco. intentar facer o mellor posible. Sí, eu quero que a xente como este sempre. orgullosa da miña bola de liscos. Sí, e son que chamen. Eli, que chamen. Pa queixarse. Vale, perfecto. Pois Begoña quere facelo o Está mellor para festa, posible. Non sei se sabes que estuveron de festa agora da... Claro, por eso, nos vamos a Foi facer este domingo, sí. por a festa, facémola. O sea, que queres facer como homenaxe, non á festa. Claro. A ver se po ano vamos. A ver se vamos a Bretoña na Pastoriza o ano que ven, non sabemos. Xulio Mato, que é o que vas facer? Dúas homenaxes. Bueno, dúas homenaxes. Para esa mesma unha. festa. Vale. Porque vou facer unhas... Vou versionar a bola de liscos, porque vou facer unhas empanadillas de liscos. Que rico. E despois vou facer o segundo protagonista da festa, que son os freces. Os freces. Bueno, As freces. as freces, É que perdón. non sei nin como se chaman nin como se fan. Bueno, porque que vamos contar a historia real. Xulio Mato, hai, 5 horas. Eu vin unha foto do que son as freces. Picho unha foto. E dixeronme, como se fai isto? Dixen, Entón, se alguén, Sabe? ahora que está empezando o programa, pode chamar e darme algunha indicación, eu agradezo. Senón, vou Espera, versionar con todo o cariño. Ahora que te está pinchando a cámara, di 664 664 48 48 34 34 19. 19. Por favor, que alguén chame. Por favor. Para explicarlle a Que me receta. ilumine, que me oriente, que me salve. Que me saque do toalladero. Bueno, entendo que, Begoña, ti como vas facer unha moi tradi, telo controladísimo. A ver, controladísimo, non sei. Controladísimo telo ti, que non vas facer nada. Eu vou facelo ao meu nivel, como sei eu, na miña casa. No, teu nivel é alto. Depois, cada un pode, cada casa debe ser que unha... quede claro que vai con todo o cariño, de parte Claro dos que sí, dous. eso é o primeiro. De parte dos dous. Bueno, ímosle facer eso con moito cariño. Creo que na casa algunha vez faz empanada, non? Que outra.
Arrecarai. Arrecarai. Pois, señoras, señores, facemos bola de liscos e facemos freces e máis cousas con liscos con Xulio Mato. Marchamos con Begoña Vázquez. Veña, imos aló. A Moi ver que ben. pasa aquí porque o primeiro de todo é que hai que facer a masa. Eu sei que a ti a masa... A min é unha dáseche cousa ben. que me gusta moito facer a masa. Sei que che gusta a masa, sí. Vou facer... Por que? Vamos Por alá. que ten que facer cantidad? Porque eu non teño masa. Ah, que... Entón, queres roubarte... É que estou centrado nos freces. Queres que che dé, non a ti? Sí, un trociño. Vale. Entón fai masa após dous, vale? Faite boa. Mira, fariña do país. Vale. Dios, todo do país, Todo o país. É que este é do país de verdade, jolín. do país, Dame ganas hasta de chorar. Do boa que é. Vale, É que é vale. boa. E esta é centea tamén, do país. Tamén. Mira, entón, que cantidad? O que vamos facer, eu, por exemplo, gustame moito mezclala ca centea, vale, porque queda así unha masa un poquinho máis duriña, así máis crocante. Ajá. Eu mezclo moita fariña, neste caso vou usar 700 de trigo con 300 de centeo. Un quiliño, entón, un quiliño. Exactamente. Sempre deixo 700 e 300. Sempre deixo unha pouquiña para despois estirala, non? Ole. Entón vamos facer aí e vamos facer un hueco e vamos botar. O típico volcán do que falas tantas Exacto. veces, non? Que fas? Vamos Entón, botar vaslle botar. levadura de panadeiro, Tes aquí o sal fresca. tamén. Xa sabes que o sal nunca se lle pode botar ca levadura porque mata a levadura. É certo que mata, é certo que mata. Pois, exactamente. Pero, escolle, peti na casa, que faz empanadas, sei que tú a mamá tamén fai empanadas. Sí. Facedes de liscos ou non, Ourense? En Ourense é moi típica, por exemplo, ainda o falamos aí atrás, eu lle de facela de churruscos, que é a parte do touciño que non leva moita freba, que leva así solamente unha lasquiña de freba. Como os torresmos, ou así? Moi parecida, sí. Ah. Era con cebola e torresmos. E ese podémoslo facer un día aquí. Podémosla facer, claro Sí. que sí, boa nome. Pero estás disposta a compartir a receita con Galicia? Sí. Sin claro. cobrar? Sin cobrar nada. Vale, Sí, non hai problema ningún. Importante. Bueno, pois o dito, xente da casa, xo dixo Xulio Mato, pero podes chamarnos ao 664-483-419. Ese é o teléfono da Volta ao Prato para darlle a oportunidade a Xulio de facer as freces e facer as empanadillas de liscos. Vos, por favor, chamade, explicade a receita. E, ademais, repartimos cartiños como sempre, vale? 50 euros dunha vez e 50 doutro na televisión das bolas De liscos. Bótame un pouquiño máis de agua, anda. Iso, xa facerme traballar. A ver se eres capaz de Aí, acertar. máis. Acerta no burato. Máis. Ei, sí. Onde fixéchesme traballar, hoxe tamén. Bueno, tamén, madre mía. Veña, vamos a deixar a Un cuarto de Begoña hora aquí día. facendo a súa masa. Recordamos que lle encanta facer a Bótame masa. sal, xa está. Listo. Sí, encántame facer as masas. A ver, onde che boto sal? Ei, bótale no medio. Aí. Así? Todo o que ter na mau. Serían 10 gramos por kilo, vale? Xusto, de sal. calculei nos 10 gramos. Moi ben. Pois veña, imos con don Xulio Mato, o home sen receita. Veña, vamos para lá. No, que es... Mi amiguito me sube el colesterol. Vai non subir, con liscos vai subir, vai. Eu sí que teño receita, E nunca fixetes. Claro, no, nunca fixen. Eu teño unha receita que se me ocurreu a min para chegar ao resultado. Vou intentar que se parezca máis posible os fredes. Como dis que se che ocurriu a ti? Os freces, non fredes, As freces. As freces, que sí. Xa me corregiron a min tamén. Estás costando, Sí. Indo... Está me costando porque tamén os nervios que teño... Ahora, son tan importantes. nervioso, sí. Mira, estou facendo a zaragallada primeiro para Eso sabe encher despois as facer, eso sabe empanadillas, facer, vale? veña. Mira, son cebola, que normalmente a bola de liscos original non leva cebola, inda que ahora pouco a pouco en algúns sitios se botan, vale? Ajá. Pero como as vou fritir, a tradicional non leva, pero como as vou fritir, Vale. pois vou botar un poquinho de... Vai Tamén levar touciño entrefebrado, E chourizo. e chourizo, Entón, e cebola. Temos a cebola un pouco pochadiña, entón, botámoslle... Mira, a mesma cantidad de touciño, de cebola e de chourizo, vale? Está guai que lle pediches á xente que chame Sí. para decirche como é a receita. Dime que ti- chamou alguén, por Dios. No, e ti xa non lle estás facendo caso, xa lle botas cebola. No, a mí... No? Falo das freces. Xa, vale. Empanadillas teño feitos unhas poucas tamén. Desto. No, desto no, pero esto de calquera zaragallada. Vale. Entón, mira, esto vamos a baixar o lume que se vaya facendo. E vamos a empezar car freces, xa que ninguén chama. Atención, pero espera. Vamos chamar á convidada e si explicas yo ela tamén. E Vale. ti fai como que sabes facer a receita. Vale. Ti métete aí, non ti mostra seguridade. Vale. Moi importante. Vale. Sí, ten que ser seguro. Vamos a Veña, chamar. vamos alá. Veña, que pase, por favor, recibimos con aplauso a Isabel. De trazo, un aplauso para ela. Hola, Isabel. Benvida. Hola, Isabel. Arrímate aquí adiante con nós. Bueno, Isabel. Isabel. Deixeme falar con ela un segundinho. benvida. Un segundo. Vaiche falar algo, Fraga. Un segundo. Como estás, Isabel? Eu ben. Ben. Sí. Ti a bola de liscos gusta, che non che gusta? Sí. Pois aquí temos un experto en freces e en liscos. Chámase Xulio Mato
E ten o doutorado en... Pois mira, teño freces. o gustazo de facer por fin, que levaba moito tempo querendo facer esta receita, que son as freces. Ajá. Vale, as freces son unha especie de migas, pero que se comen doces. Vale, as migas de pan. Entón utilizas a borralla da manteiga, que eu, neste caso, vou utilizar manteiga pura, vale? Utilizas un poquinho de ovo, leite ou auga, pan de millo ou de trigo, eu vou utilizar o de trigo normal, e o que vamos facer é unhas migas, refogalas e que queden douradiñas. Vale? E despois vamos botar un poquinho de mel. Nunca tanto explicaches ao detalle unha receita. Porque ti dixécheme que parecera que tiña seguridade. Moi ben. Pois mira, aplauso á seguridade de Xulio Mato. Moi ben. Moi ben. Entón, por que tes pan? A ver. Porque son unhas migas de pan. Entón, vamos facer así uns trociños que vamos... Mira, vouche explicar o proceso que vou facer eu. Vou derreter manteiga. Vou dourar as migas na manteiga. Vale, as migas de pan. Vamos dourar un poquinho e despois vamos a botar un poquinho de fariña. Neste caso, quixen coller unha integral. Vale, para darlle así que sexa un poquinho menos industrial. Un par de ovos e a mitad do peso dos ovos en leite. Vale, entón con eso vamos a facer unha especie de revoltixo aquí que nos quede así sueltiño e despois vamos rematar todo con mel. Ide anotando a receita na casa porque, claro, isto é dunha zona moi concreta de Lugo. Esta sería a sobremesa. A sobremesa da Claro, entón ao mellor hai moita xente que nunca viu esta receita, polo tanto é un bon momento para coller bolígrafo, para coller papel, para entrar no noso Instagram e anotar todos os pasos para facer as freces, porque non é moi habitual. O ideal sería que alguén que sepa facer que chame. Que chame e que nos diga o que temos que poñer. E que che diga como ten que ser. Eso, vamos a baixar un poquinho para que non se nos quede a manteiga. Moi ben. E nada, pan pa diante. Pois está interesante, Isabel, que che parece? Xa veremos. Ti probaches as freces alguna vez? Pois hoxe vai ser a primeira. Bueno, pois sí. Vamos a deixar a Xulio Mato facendo aí as súas migas de pan e imos con Begoña, veña. Vamos aí con Begoña Vázquez. Mira que contenta está Begoña, ca súa masa. Xa teño media lista, Que masaza, mira como... E vouche facer unha bola de liscos tradicional. Moi bien. Vale. Entonces, o primeiro que fixen foi facer a masa. Mira que masa máis bonita. E despois vamos usar chourizo e touciño entrefebrado. Moi ben, Dixeno ben, Moi ben. Sí. Isabel, sí. Oi, Isabel, vinche moi boa cara cando ela dixo que iba a ser unha bola tradicional de liscos. É que me encanta empanada. En serio? Sí. Pois eu non é broma, salelle moi ben a Begoña empanada. Moi ben, Mira, e aí que hai un truco. A mí non me sale ben, pero justo a mí. Dalle aí ao supercacharro. Queres un consello? Sí, un consello. O cacharro, pero podes chamar supercacharro. Chama o que queiras. Bueno, pois veña, señores, Begoña Vázquez invoca, levantamos as mãos todos xuntos como irmáns e berramos Superconsello. Bueno, ves estas migas que teño aquí? Sí. Pois estas migas teñen fariña, teñen un pouquiño de levadura, vale, teñen un pouquiño de auga. Pois isto é o que podemos usar para amasar a seguinte vez. Vale, isto ahora metémolo nun bote, botámoslle un pouquiño máis de auga e usámoslo como se fora unha masanai. Vale, que moitas veces ao mellor non nos quedan estas borrallas que dices, isto tiro yo. Pois isto vale para a seguinte amasada, en vez de usar... Podes usar iso como masanai? Sí, isto podes usar. Isto colles agora, botarlle un pouquiño máis de auga, ya isto enseñou a miña mãe. Botarlle un pouquiño máis de auga, mételo nun bote e deixalo na nevera. Entonces, a seguinte vez que fagamos empanada, xa temos a masanai na nevera, non fai falta ter levadura de panadeiro. Pois encantou este superconsello de Marisol da Trepa, en realidad. No. Pois sí, é verdad, así de Marisol da Trepa. Ostras, que curioso. Un bico para Marisol da Trepa que está recuperando. Moi ben. Pois, Isabel, despois de ver así as dúas receitas, que a verdade non che explicaron, non biches moito, pero bueno, o que te explicaron, tes que escoller unha, ou terme que dicir se escollerías unha para levar para atrás. Non. Non, de momento non. Non. Seguro. Seguro, hai que probar. Non hai algunha que te chiste un pouco máis? Non, porque me gusta... Todo. Gusta o chorizo, gusta a panceta, gusta todo. Entón, vou-te mandar ao cárcere dos sufridores. Moi bien. A sentar. Veña, un aplauso para Isabel, que está connosco na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Ben de trazo. Bueno, señores, 14 anos levan en Bretoña na Pastoriza facéndolle festa ás freces e a bola de liscos. 1200 racións serviron esta fin de semana e teñen idea de seguir medrando, porque están así de tolos e de tolas. Polo visto, moitas destas bolas fanse cunha soa peza de masa, case como se fosen un calzone italiano. É dicir, estirando unha capa de masa e dispoñendo o recheo nun lateral para logo pechar e enfornar envolta en berzas. Sí. Outro detalle curioso que deixaba uns famosos relevos na bola. Pero as diferencias non acaban aquí, porque polo visto a receita tradicional non leva nin cebola nin pemento no seu interior, só delicias de porco, liscos e chourizo.
pouca broma con isto, nós a tope. Como sempre, nós pensamos que seguramente haxe moitas receitas deste maravilloso invento, porque a cociña galega é algo vivo. Chairegas a chairegos, agardamos moi sinceramente que vos guste esta pequena homenaxe á bola de liscos e máis ás freces, outra cousa ben curiosa. E se non é así, pregamos que nos fagades chegar as queixas a voltas co prato. Como en todas as pelis, a culpa será sempre dos cociñeiros, especialmente de Xulio Mate. E imos con sí, ele. neste caso, sí. Neste caso, a culpa das freces é túa. Sí, señor. Non hai máis. Sí, señor. Pero mira, xa vai collendo algo de cor, Eso leva simplemente manteiga e pan. manteiga, pan e botella ahora un pouquinho de fariña, vale? Vale. Pero un nada, Guau. Que Entón, mira, pasada. ahora que vamos a facer é baixarlle aquí un pouquinho máis. Eu flipo con que isto sexa unha sobremesa. Sí. Xa con que vai a levar mel e sexa unha sobremesa, Mira, entón agora que vamos a facer é os ovos e o leite. Vámoslo bater. Recordamos que era o mesmo peso de leite... No, mitad A do leite, metade. mitad do peso de leite que de ovo. Vale, mitad do peso de leite que de ovos. Vale, Bueno, vale. eso foi o que se me ocurreu a min, non sei o que é. Eu vi un aspecto de como quedan. Entón dixen, pois hai que facer algo así. Ah, é dicir, ti viches como quedaba e dixes, leva a mitad de leite. Vi un pouco de como se facía. Vale, vale, Eu vale. documenteime no único documento que atopei. Só atopei un documento. Entón dixen, bueno, pois... Algo lle Boa, pasa a va. Bego, saca eso de aí, anda, saca eso de aí Entón, que... mira, a Bego o que teño que pedir é un pouquiño de fariña, Bego, darme un pouco de fariña. Pequeña de fariña ou masa? Perdón, de Masa. Sí, de Begoña. masa. Xa che teño aquí separadiña. Ai, mira que Gracias, masa. Bego. Aí vai. Mira que masa tan bonita. Entón, mira, ahora Masa vamos a por botar... Gracias, Bego. Mira que masa. Nada. Home, non podía ser menos de Bego. Joder. Mira, Se ahora for vamos a eu- botar esto, Ole. le vamos a ir remexendo e vamos a hacer como se fora un revolto. Sí, sí. Bueno, que cousa máis curiosa, máis rara. Movémoslo rápido para que calle, que nos queden sueltiñas. Bueno. Eu non sei se é así, que así vai estar rico seguro. Sí, sí. Vos vai estar. Mira, aquí podería botar canela para darlle así un toquiño. Eu non lle vou botar nada, vale? Ahora que vamos a facer é deixala repousar Ajá. fora do lume, que van para aquí, Curiosísimo, vale? E despois Curiosísimo. ímola a servir e botamos o mel no último momento. O sea, xa están feitas. En principio, as miñas sí, As de verdad. as de verdad non sei. Fran, eu vou amasar. As miñas están. Begoña vai amasar, por Eu vou veña. estirar masa, vale? Pois vai estirando masa, eu vou con Begoña Vázquez porque quere amasar. E cando Begoña amasa, o mundo mira para ela, mira, Mira, mira. Tócalle, tócalle. Que bonita está, Tócalle. Que maravilla. Tócalle un pouquiño, home. Neste caso, Aí está. Mira. Ole. que maravilla. Entón, o que vamos a Canto facer, tempo estivo en repouso? máis ou menos uns 40-45 minutos mínimo, vale? Ole. Depende do calor que teñamos na cociña Ola. e todo isto. Ola. Vale. Dices que estira moi ben. Así xa está boa. E mételle uns poucos chourizos e oliscos e xa está. Iso fixaxe unha vez, acordas? Tamén, sí. Un día fixo unha masa aquí. Isto está na O ourizo de web. chourizo de chourizo. Isto está na web e máis está tamén na plataforma da Televisión de Galicia. Un día Begoña fixo un pan, verdad? Fixen un pan, un super pan. E chantoulle cantos chourizos, só. 8 chourizos, 8 chourizos enteiros e pimba, pimba, pimba no medio. Que rico estaba eso. Como Sí. se estiran as masas? Como? Metade pa diante, Metade para atrás. metade pa atrás. Metade para diante. Metade pa diante, Metade pa atrás. metade pa atrás. Por qué? Porque así quedan do mesmo tamaño. Isto sería outro Vale. super consello. Bueno, é un consello, conselliño. Conselliño. Si, e por vamos dando así, abrímoslo un pouquiño e damos Ole. a volta, vale? A ti algún vez te rompeu unha más. O a mí? Sí. Claro que sí, sempre se ao estar aprendendo. E agora xa Ainda, non, ainda non? ahora me rompen, sí, Sí. sí. Nai, de unha máquina, home. Bueno, ti és bastante bo. No. Ah. Hai tamén algunha cagadeta por aí. Sí. Sí, home, sí. Lía, largo, fijo. Home, claro que sí. Igual que todos. É como te sintes cando lías? Por ben, porque... Proceso de aprendizaxe. Claro, é parte do aprendizaxe. Todo, metade para diante, metade para atrás. Metade pa diante. Despois de repousar Metade pa 40 atrás. minutos, Sí. recordemos. Vale. Estame apurando a directora. Sí, Espera. te vexo ahora un pouco apurada. Xa está, xa estou. Mira como ya. É que está dicindo a directora que A ver, sale. hai que ir... Ponme aí reta- calata. A lata esta. A lata. A lata esta. Aquí. Sí, era ao revés, pero Vale, vale. da igual. Aí vai. A lata. A lata. Sabes que nos pueblos, bueno, normalmente, na miña casa facíase encima do o saco do pienso, trae dúas partes. Sí. No saco do pienso untábase con aceite e metíase por forno, Eso é porque verdad. aguanta moito Eso é calor. certo, eso é certo, En vez sí, destes sí. papeles de forno tan finiños, Sí, sí. por facíanse con eso. Entón, agora É vamos certo. de botar. Ahora Os va a liscos. sustancia, o material. Sí, vai Mira. traendo os chourizos para a tabla. Veña. Bueno, hoxe está me poñendo a traballar moitísimo, eh? Queres que os corte? Vai sin zaragallada, sin nada, Queres sin que os cebola, corte? sin nada. No, eso no.
Tú solamente traínos para a tabla. Que non queres que os corte No, dun- no, corte o seu. Sal, Muller, sal. pero- No. Prefiero que non andes co cuchillo. Aí. Muller, para cortaron os churi. Sí, pero nos vas cortar o xeito que quero eu. Vales cortar mal. Mas tampouco son tan inútil. Non ves, é así. Pero podíasme decir que os cortara así. A ver, toma, dalle ese cacho. É que, de verdad. Veña. Muller, Mira, ves? A ver. Mira, ves? Xa os estás facendo máis gordos. Mira, este é máis gordo, mira Pero que que gordura. muller, Que que gordura, muller. tú mira que diferencia. A mí Mira, justo mira, me- mira. a mí justo me jodes, Begoña. Claro, pero non se pode ser, porque ten que ir repartido. Ay, vale, Por pues favor. Así. Marcha Ai, así. Dios mío, sí, veña, ahora vale. Así está un pouco mellor. Que pesadilla de muller, Bueno, señoras e señores, imos co pregunta de concurso do Voltas co Prato, 50 euros en xogo para esta insoportable cociñeira do Voltas co Prato. Que dous ingredientes leva a bola de liscos de Begoña? Touciño entrefebrado e chourizo. Moi ben, Estás Touciño entrefebrado e chourizo. Moi ben, chamamos, aí estades vendo, 664483349. Son 50 euriños e a posibilidade de que Begoña vos diga algo á cara. Que Begoña vos diga... Mira, ahora vámonos a pechar. Hola. Tras, biches. Pechámola así. Pecháchela tan rápido que non se viu na casa. Pues mira, volvémosla a pechar. A ver, Non pasa espera, nada. aí, abre. Abrímola. A ver, ¿Ves? Vamos a pechar outra vez, Vámola a pechar Atención, outra vez. Galicia. Aí, pras, Aí vai, vámonos a pechar. pras. Listo. Aí está. Espera, que me quedo un pouco... Aí. Bailoume un pouco aí, xa está. Ora quedouche mal. E agora, É como unha xuntámola. Como unha sábana, Aí, sabes? eu sempre, cando fago estas empanadas así, vale, apreto eso un pouquiño contra o borde, Ajá. vale, e agora fagolles así. Cortas. Corto Eso así. reutilízalo. Esto, claro, Eso metes de chourizo dentro e vale. isto vale perfectamente. Xa vale, para facer un panico. Sí. Bueno, pois deixamos a Begoña que está rematando a súa bola de liscos que despois irá ao forno. Imos con Don Xulio Mato. Que tal, gañotas? Moi ben, vexo que as empanadillas ben, Estou facendo as miñas empanadillas. E teño unha pregunta. Ca masa de Bego, Teño unha pregunta. As empanadillas, quero dicir, teñicheste algunha receita ou é unha invención túa? Pois mira, ceñime a receita da masa de Begoña. Fixena A tal masa. cual. A masa. A masa. Porque a masa fixo ela. Por eso. Claro. No, e despois fixen unha zaragallada normal, como se fóramos facer unha empanada, pero que a diferencia é que eu vou fritir. Pero a zaragallada non é así, a da de lisco. Xa dixen, é que non estás atento ao programa, cañotas. Dixen que normalmente non leva cebola. Xa. E metelle cebola porque vou fritir e quero que me quede un pouco máis jugoso. Pero non fixeches como tiña que ser. Xa, eso, aí estamos de acordo. Veña, dalle aí, vamos. Vamos a empezar a fritir. Vamos alá. Señoras, señores, aí vai. Empanadilla de liscos. Por Xulio Mato e con cebola. Xa pasada pola tixola Que hai, previamente. sí, bueno, pochadiña, mira, aquí está toda a pochadiña, e o chourizo e o touciño tamén. pochadiños, Esa jarasiña que queda, Buah, eso é... Eso, con é pan. tan bo. que animalada, Eso con O pan pan. témolo de postre, É certo, é certo. Témolo de sobremesa, mira, están sueltiñas. Vamos de recordar a xente que eso que parece un revolto, que son as freces, van levar tamén mel. Despois, cando lle bote... Queres probar sin mel? No, quero probar o Con mel. prato rematado. Vale. Estás seguro? Ou queres que probemos os dous? Probamos os dous, veña. Probamos os dous, veña. Veña. Claro, tamén Como quero. poñas mala Toma, cara, home. como poñas mala cara, levades un Buah, por puñalazo, favor, vamos a poñer mala cara, Begoña. Veña. A ver. Eu non sei, isto vais a ver a un revolto de pan, supoño. A ver. A ver. Pois con mel, eu xa me imagino e vai ser maravilloso. É un revolto de pan, manteiga. Nin tan mal, está ben. Ahora hai que meter un pouco de doce, non? Isto é de Begoña, Claro, non lle poñas falta mala mel. cara, Pero está ben. Está bo, Está moi ben. No, pois con mel vai quedar mellor, Ostras, con mel ten que estar boísimo. Sí. Sí. Oye, nin tan mal, Gústame este postre. Eu auténtica non sei como sabe, Oye, pero esta... o que non sei é si despois se toma frío. Ah, eso non sei tampouco. Eso non sabemos, Porque ahora que estaba probando, digo, claro, por moitas sobremesas... Pode son chamar, frías. por favor, alguén. Por favor, que nos chama alguén. Porque Nos isto chama é alguén. un despropósito. Que chama alguén xa, que me veñan ao forno. Vamos ao forno. Vamos a comer Nós templado. vamos a comer morniño. Eso Aí é. está. Veña, imos con Vamos. Begoña que hai que ir ao forno. Con Begoña Vázquez. Begoña, tempo e temperatura... da tua bola 45 de minutos, 180 grados. 180 grados. Aí está. Un pouco de maxia, non? Xa está feita. Claro, E que tal? quedamos bastante ben. Mira, ahora estou aquí derretendo. Estás contenta, como chiquita? Estou moi contenta, sí. Sí. Mira, estou aquí. A ver se van ser... No, No. non van ser. Pois xa podía ser. Pero bueno, vamos a intentar repartir cartas. Imos a Illa de Arousa. Gonzalo, que tal? Boa tarde. Hola, moi boa tarde. A ver, antes de nada, ti a bola de liscos algunha vez a probaches ou sabías dela ou non? No, a verdade é que non sabía dela. Ves? Sí. É que é moi... Pero Mira que sinxela de facer, Sí, é que ten... Por a zona,
Pola zona non é moi habitual aquí. Claro, claro, que, mira, eu, por exemplo, que son de Arzúa, pero a miña familia ven de Lugo, a mitad da miña familia, eu coñecía, pero claro, en Arzúa, ninguén sabía nada, non se sabe, non é da zona de Lugo. Nós en Ríos tampouco. É así. No, nós tampouco, E vos tampouco, en Silleda, non? Non, e no País Vasco xa nada. Home, Xa nada. home. Veña, por 50 euriños, Gonzalo, que dous ingredientes leva a bola de liscos de Begoña Vázquez? Pois leva o touciño en peto bravo e o chourizo. Moi ben, un aplauso, 50 euros que marchan para a Illa da Arousa. Veña, Maravillosa, moitas gracias. preciosa, espectacular a illa. Gonzalo, un bico moi grande, moitas grazas por chamar, vale? Chao, gracias. Hasta loguiño. Chao, chao. Pois imos deixar a Begoña porque andabas aquí co touciño. Estou co touciño porque vou a pintar empanada despois co touciño. Moi Porque ben, é como manda a tradición. Manda así a tradición. Sí, manda así. Sí. Manda derreter un pouco de touciño e pintar empanada. Touciño sobre touciño. Touciño sobre touciño. Entouciñada, vai estar. Exactamente. Moi ben, pois nós marchamos para co público de Voltas co Prato, imos con Isabel detrás. Veña, vamos para. Me sube el colesterol. Sí que vai subir o colesterol. Sí. Eso é así. Me sube el colesterol. Ai, Isabel, Isabel. Que dilema. Espero que teñas ben os análisis, Ai. Xa, meto que non fago. Porque ti alguna vez viches unha empanada de touciño pintada con touciño. Non. Que animalada, Pois hoxe vai Normalmente píntase con ovo. Por eso, cando dixo que iba a pintar con touciño, dixo, esta muller. Bueno, Non sei. dará outro toque. Home, entendo que, despois de estar vendo máis ou menos como iban as receitas, non sei se na hora vestí, pois mira, esta chístame máis. No, hai que probar, hai que probar. Muller, Hai que probar. Que muller. Pechada, E, Home, que... a ver, Que queres que che o diga? claro, que pasa? Que nós facemos liscos, pero tamén facemos as freces. Entón, claro, porque a festa é de liscos e as freces. A festa da pastoriza. Entón, as freces nunca as probaches. Non. Pero algunha idea terás delas ou velas aí na pota. Que che parece? Como antigamente se facía o pan revolto en ovo. É que é Así un no pouco- sartén. É un pouco a O idea. que pasa é que non se lle botaba ómega. Claro. Mira ti como cambias un primeiro plato ou un segundo plato a facer un postre. Exactamente. Viches? Cámbialo así, botando un pouco de mal por riba. Pois mira, vamos a ir con Xulio Matos e vémoslo de cerca, vale? Moi bien. Veña, vamos para lá. Un aplauso para Isabel, que está con nós, con detrás. Ponte aquí, por favor. E agora Bueno. imos ver como Xulio Mato converte un primeiro ou segundo prato Non me nunha podo creer, sobremesa. non me podo creer que non chamara a ninguén, Isto é a peito A ver. aberto, Tamén pode ser, Xulio, Mira, que a eu... xente diga, po que está facendo non vou chamar. Home, pois sí. Porque poden ser dúas cousas, o que estou facendo fatal, ou ben. Ou que a xente Claro, diga, eu quedo non vou incógnito. chamar, porque está clavando tan ben a receita que non merece a pena que lle diga nada. Me parece que vai ser máis outra opción, Pero si tampouco non sabes se é receta original. Claro, mira, Claro. entón, eu A ver, o que fixen foi remate. botar unhas poucas e botarlle un pouco de mel, e agora boto outras poucas e remato con Pero marmel. iso non é un postre, Xulio, iso non é un sobremesa, iso é para... Eu vin no vídeo ese documental que vin que poñían semejante cunca de freces. Pero iso é... Isto utilizábano para ir sachar o campo, Pero- para ir traballar. Entón, ti... Pero Isabel non tiñe... Tes pensado en sachar agora? Non, Pero tampouco ten pensado comelo todo. Non. Entón teño primeiro as empanadillas e de sobremesa as freces. É un aplauso para Xulio Mato. Moi ben, Moitas gracias. moi ben. Pois imos con Begoña, Isabel. Vamos. A ver que é o que pasa. Aquí está tacos. Abre o forno, abre. Espera. Vale. A ver. Ole. Cuidado que queima. Aí vai. Ole, pecha aí a porta. Ole. Ven por aquí. Guau, Begoña. Vamos alá. Guau, Begoña Vázquez, Esto canta. Moi ben, Ostras. Ule ben, Agora vamos a pintar. E vai a pintar con touciño. Mira. Que animalada, Isto é un Eso é país. Estou escoitando Isto os é- compañeiros e as compañeras das cámaras facer. Esto é etnografía total. É para darlle ben. Mira pa aí, ó. Galicia en estado puro. No. Centro de Galicia. Non sei se iremos Etnografía, poceo ou despois inferno, etnografía. pero que amochamos despois de comer eso, cuidado, Vamos allá. Mira como cambiou, Cambiou totalmente. Sí. 1000 calorías máis. Mira que crocante queda. Qué maravilla. Buah. Vamos a dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez, veña. Vamos para lá, Isabel. Vamos para lá.
Que ben Pois Isabel veu de trazo e non sabía que iba a probar estas cousiñas no día de hoxe. Cando queiras podes ir probando as empanillas de Xulio Mato, mal as freces, e tamén comendo a empanada de Begoña Vázquez. Bueno, a bola de liscos, máis ben. E nós repartimos cartiños. Que sobremesa fai Xulio típica de Bretoña na pastoriza? Creo que freces. Crees? Crees que fixeches as O freces? aspecto é de freces, O aspecto sí. O sabor non sabemos. Claro. O sabor non sabemos. O sabor, bueno, debe ser algo parecido. Cuidado, Veña, cuidado que igual queima, 664-483-4, un 9, chamado a voltas co prato, 50 euros en xogo. Que sobremesa fai Xulio típica de Bretoña? Freces. Freces. As freces. Cueces ou freces? Veña, imos a Pontareas. Victoria, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. A ver, dime a sobremesa que fai Xulio típica de Bretoña. Pues hay frese. Moi ben, un aplauso para ela. Que leva os 50 eurillos do voltas co prato. Oiche, Victoria, ti algunha vez probares isto? No, non o probei, están me encantando porque son dous supers. Ves, pero- cociñeiros que tendes aí. Pero ninguna das dúas, o sea, as freces tampouco, claro. Tampouco, ninguna. O Ni sea, vos. que quedo con vos para facelo. Sí, Pois sí. as miñas son moi doadas de facer. Sí, son faciliñas, Sí. Son faciliñas. Hai que probar. Bueno, Victoria, mandámosche un bico moi grande, moitas gracias por chamar e parabéns, vale? Gracias. Veña, gracias. hasta luego, chao, chao. Pois aí está Isabel de Trazo, xa probache, non? Pois imos alá. Isabel de Trazo, despois de probar, tenme que dicir quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe. Begoña Vázquez! Aí está! Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade Cora Galega. Vémonos mañán, como sempre, con máis receitas no voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao.